O goberno da Deputación quere achegar este ano máis de 21 millóns de euros a colaboración cos concellos a través do Plan Único. Chegamos aos 67 concellos da provincia, 21 millóns de euros, co finalidade última de mellorar a calidad de vida dos, no, dos máis de 300 lucenses dentro da nosa aposta por unha deputación coas persoas. É un millón máis que o ano pasado. As bases votaránse no pleno do martes que ven. Os fondos repartiránse con criterios obxectivos. Dun máximo de 500.000 euros para os concellos maiores da provincia, que son os de Lugo, Viveiro, Monforte de Lemos, e Sarria e Vilalba. E dun 200.000 nos municipios máis pequenos como Negueira de Moñiz, Rábade ou Trecastela. Tra lo éxito do Plan Único 2017, os concellos adicarán alo menos a metade dos fondos a obras, un mínimo de 10 millóns e medio deben manter os mesmos fondos para a atención domiciliaria, un mínimo de 1,8 millóns de euros, dos que se benefician 1.800 persoas. Para o impulso do turismo, actividades culturais e eventos deportivos, os concellos poderán adicar ata o 30%, 3 millóns de euros. Como novidade, poderán achegar 176.000 euros a financiar os grupos de protección civil, cun máximo de 4.000 euros por concello. E introducimos esta nova liña debido ao recorte destes fondos por parte da Xunta de Galicia e ante as necesidades dos concellos para o mantemento deste servicio. O emprego é outra prioridade tendo en conta a taxa de paro da provincia. Os concellos poderán destinar a emprego un total de 7 millóns de euros.